Las 8 plazas de esta nueva vivienda de la Fundación Seur vienen a sumarse a las 125 que ya existían en Ourense. Dentro da súa política de menores, unha das apostas que ten a Xunta de Galicia e que se reflicte hoxe nesta inauguración é a de reforzar a rede de centros e habilitar prazas tanto de residencias como prazas de atención de día. La conselleira anunciaba además que la Xunta ultima el registro unificado de maltrato y que pondrá en marcha un sistema general informatizado de intervención para aumentar la eficacia de los servicios de menores. O Goberno galego busca a protección e apoio integral dos menores a través de dúas vías principais. Potenciar as medidas preventivas no ámbito familiar e social, ademais das medidas de intervención ante posibles problemas, e segunda, mellorar o desenvolvemento da atención especializada mediante a posta en marcha de centros especializados. A isto hai que sumarlle unha aposta pola sensibilización social en materia de infancia e de menores,